Alinguar. Usar a lingua propia para expresar pensamentos e accións ao tempo que se manifesta unha vontade expresa de autodefinición e de afirmación no idioma e na cultura que vehicula. Boas, eu son Iago, son estudante de Medicina, estou rematando a carreira. Eu alinguo moitas cousas, agora alinguo os meus estudos, alinguo a miña carreira, creo que vou animar a alinguar a xente nos hospitais e alinguo a miña vida. A min gustame que me alingüen as inquedanzas que ten a xente, as preguntas que poden ter, que me alingüen en xeral as cousas que pasan na vida. Eu son neofalante, pero a miña relación coa lingua creo que xa ven do instituto, de cando estaba en Vigo, o traballo que se facía no Alexandre Bóveda de normalizar un idioma que é o galego. E no cambio comecei a falar en galego cando vin aquí a Compostela, por atoparme con xente nova, por atoparme nun ambiente novo e por ter tamén unha consciencia distinta do que era o idioma e do que era Galiza. Foi dos primeiros vídeos que fixemos así medio de divulgación científica no noso proxecto de medicina en galego e, bueno, aquí saio eu, pero a verdade é que se entrades nas nosas redes sociais podes ver outros con outras persoas que eu creo que din cousas incluso máis interesantes. Pois a un grupo de estudantes se nos ocurriu reivindicar tamén o uso do galego, que realmente en medicina é moi minoritario, é de menos dun 3% da docencia en galego. Nós o que intentamos aportar foi un pouco levar este debate ás xuntas de facultade, ao decano e ás institucións da nosa facultade e logo facer distintas accións e distintas palestras, os vídeos, campañas en hospitais para intentar reivindicar este uso de galego xa non só na nosa facultade e no estudo da medicina, senón nos Sergas e na realidade da saúde galega, que pensamos que está moi castelanizada e onde o uso do galego sigue sendo moi minoritario, a pesar de que hai unha maioría da poboación que prefire expresarse en galego nas consultas. Pois eu adestro a miña lingua falándoa, estudando en galego, falando nas consultas, falándoa con xente nova que coñezo, falando coas miñas amizades, falando, cometendo erros e corrixíndoos. Pois o referente que eu teño na lingua é o Heavy, de Malandrómeda. Eu creo que é un referente cultural enorme en Galiza e creo que non hai ninguén que a lingüe como el. Teño de agradecementos no meu TFG. Unha frase dunha canción del, que é a de Señor doutor, isto non cura con ibuprofeno. Para min este tipo de grupos como Ataque Escampe parecenme fundamentais, son xente ademais que ven de barrio, que usa galego e a verdade é que son un dos grupos que máis me animou a falar galego, a normalizar o uso cando eu comenzaba, cando fixen a transición e, bueno, un grupazo, un referentes culturais. Da miña promoción do instituto éramos unas 100 e que falen galego agora de forma como falo eu, ou seja, que fagan activismo en galego e tal, son eu. E nese sentido hai pouca esperanza, ou vexolle pouca esperanza para o futuro. Tamén temos esta cousa de xeración Z, de todo vai mal, non? Pero, bueno, eu é a realidade que vexo.